En relación coa pregunta formulada, a miña opinión é que as aulas da materia de lingua galega non deben ser vistas isoladamente, senón dentro dun contexto, o contexto máis xeral do sistema de ensino. Ou sexa, non penso que as solucións pasen por modificar especificamente a materia de lingua galega ou o modo en que se imparten as clases da materia de lingua galega, senón modificar o papel da lingua galega en todo o sistema de ensino. Creo que as accións que se tomen referidas a unha materia específica non van ter un grande impacto sobre o conxunto da poboación escolar e fundamentalmente do estudantado se non van acompañadas do incremento do uso do galego como lingua vehicular. Lóxicamente, estou a interpretar que cando se pregunta por medidas máis eficaces, que as aulas sexan máis eficaces, nos estamos referindo fundamentalmente a iso, ao aspecto normalizador, de superación de presuizos e de mellora das actitudes e de incremento dos usos do galego por parte do alumnado. Penso que é un propósito absolutamente necesario, que o momento de crise e declive do galego exixe mudanzas, exixe a tomada de novas iniciativas, pero ao mesmo tempo penso que debemos ser moi cuidadosos e cuidadosas na maneira de tomar as decisións do que imos facer. Por tanto, benvido sexa o debate para intentar chegar a puntos de encontro.